A primeira edición do Rally Ribeira-Ría de Arousa, organizada pola escudería do mesmo nome, comporase dun total de 10 tramos cronometrados. Na mañá do sábado levaránse a cabo as verificacións, tanto técnicas como administrativas, para a partir das 2 da tarde arrancar coa cerimonia protocolaria de saída dende a praza do Concello de Ribeira. Durante esa xornada do sábado celebraránse 4 tramos cronometrados, 2 a dobre pasada. Serán os denominados Mancomunidade Barbanza-Arousa, que se celebrará en Rianxo, e Furgonet Barbanza, que discorrerá pola Pobra do Caramiñal. Para a xornada do domingo quedarán outros 6 tramos cronometrados: Exito Motor Sport en Boiro, Excavaciones Abelleira en Ribeira e Concello de Ribeira, todos eles a dobre pasada. No rally está prevista a participación dun total de 86 pilotos, con figuras destacadas como é o caso de Manuel Senra, Francisco Dorado, Jorge Pérez ou Alberto Meira, entre outros.